Muros impulsa unha nova fase da renovación da Rúa Real. As obras rematarán a tempo para a Semana Santa, traballos nos que o goberno local inviste 240.000 euros. O Concello de Muros arrancou a finais de xaneiro a segunda fase das obras de humanización e renovación integral da Rúa Real, traballos nos que se invisten 240.000 euros. A alcaldesa do municipio, María Lago, sostén que se trata dunha actuación importante que está a avanzar a bo ritmo. Contamos con que esta semana poida quedar xa a rúa transitable para a Semana Santa que xa temos aí as portas e poidan facer as actividades todas polo medio do casco. É unha obra complexa porque, todas as rehabilitacións nun casco antigo teñen a súa complexidade, neste caso métense tamén todos os suministros, o que levou, xa sabemos que as obras son ás veces molestas para a veciñanza, pero neste caso sí que houbo cortes de rúa importantes que provocaron molestias e demais que veñen da man das obras que son necesarios para poder poñer a andar e para poder dotarnos de servicios, pero agora podemos dicir que prácticamente xa está rematada a obra. Polo que contan con poder abrir ao tránsito de público esta semana. A segunda fase quedaría xa rematada, pero o Concello ten planificadas novas actuacións na Rúa Real. Temos aprobada unha terceira fase e temos mandado a solicitude de subvención para outro anaco máis, como unha cuarta fase, digamos, non? É a reforma integral e a decentamento integral de toda a Rúa Real é unha obra moi custosa que hai que levar a cabo por fases porque non temos capacidade económica para facela toda de golpe, pero hai unha aposta clarísima e unha intención clara de poñer o casco antigo de Muros en valor e a recuperación integral do mesmo. Asegura que a aposta que se realiza de facer esta renovación integral por fases non só responde a un criterio económico. Porque tamén a apertura total da rúa para arranxalo levaría o corte durante moito tempo do acceso e non nos podemos esquecer que no casco, ademais de negocios, hai veciños que viven ali. Lago afirma que con estes traballos querese poñer en valor a zona antiga de Muros e atraer a máis persoas para vivir na Rúa Real ou para que aposten por crear negocios. Zona moi atractiva, pero sí que é certo que, todos os cascos teñen os seus inconvenientes, o de Muros non iba a ser menos, e sí que é certo que hai unha porcentaxe de vivenda baleira elevada. Ademais, tamén, eu quero facer fincapé en que a veciñanza que vive no casco, o casco de Muros non se pode comparar ao casco dunha grande cidade, é un casco dunha vila de 8.000 habitantes. Esa é a realidade na que nós nos temos que mover, e a realidade é que no casco de Muros vive a xente de Muros de toda a vida, e hai xente maior con problemas de mobilidade e que precisa un acceso digno á súa vivenda. Daí ven a necesidade imperiosa de arranxar esta rúa. A renovación dos servizos incluíu a rede de abastecemento, saneamento, alumeado público, canalización e rede de telecomunicacións. As últimas actuacións realizadas centráronse no encintado das pedras e no nivelado das arquetas para asegurar o paso seguro e cómodo das procesións.